A riqueza aurífera da Península Ibérica, especialmente no noroeste, está constatada dende antigo. O Imperio Romano soubo disto e non dubidou en explotar os seus xacementos. A extracción do ouro facíase mediante procedementos de derribo, lavado de materiais, evacuación da parte estéril e recuperación final do ouro. Para isto empregábanse auga, gravidade e forza humana. O uso destes métodos dependía das características morfolóxicas de cada xacemento. Non sabemos con seguridade canto ouro foi obtido na península debido a que a cantidade de mineral que se extraía variaba en cada xacemento. No caso da mina das Médulas, estímase que se conseguiron entre 4,6 e 4,7 toneladas. Precísanse moitas horas de traballo para facer rendible un xacemento, polo que é necesaria man de obra de diversa condición. Nos procesos de obtención do ouro chegaron a traballar mineiros libres, mulleres e incluso nenos. Segundo Plinio o Vello, había dúas maneiras de conseguir o ouro. Primeiro, mediante procedementos naturais, como se presentaba na natureza. Segundo, mediante procedementos artificiais, a escavación ou uso da forza hidráulica para que a erosión feita pola auga deixase o ouro ao descuberto. Neste caso, bebidas áureas nos leitos dos ríos. En xeral, temos dous tipos de mineralizacións auríferas. A mineralización primaria, producida sobre a rocha. A mineralización secundaria, producida sobre terreos sedimentarios onde o ouro depositábase tras sufrir algún tipo de transporte. Non hai probas de explotacións a grande escala na etapa prerromana. Seguramente o procedemento máis empregado, tal vez o único, foi o bateo. É posible que, posteriormente, os romanos continuasen e perfeccionasen as técnicas dos povos asentados con anterioridade, como os cartaxineses ou os iberos. A evidencia máis clara de explotación e produción de ouro na etapa prerromana é a ourivería. Estas xoias probablemente foron realizadas con materiais extraídos de xacementos secundarios. Todos os detalles parecen indicar que o traballo dos xacementos mineiros prerromanos non foi intensivo e estivo sometido a un maior atraso tecnolóxico que o resto da península. En canto ao método artesanal do bateo, facíase da seguinte maneira. Escavábase o areal do fondo fluvial cunha simple eixada ou cunha pala e o material extraído depositábase sobre a batea. O contido desfacíase a man sobre a propia batea e separábase o material estéril do groso. A batea movíase para lavar o groso e continuar eliminando a parte estéril. Obtíase así o primeiro concentrado que era filtrado a través dun baruto colocado sobre a batea máis pequena. Realizábase un novo bateado para obter o concentrado definitivo do cal xurdían as primeiras partículas de ouro acompañadas doutros minerais máis pesados. Hai estudos que defenden que a explotación prerromana do ouro foi máis intensiva do que se tende a crer. Levábase a cabo tanto en xacementos secundarios consolidados como en xacementos primarios, sempre a pequena escala, xa dende épocas tan temperás como aos séculos V e IV a.C. Os romanos concedían unha importancia capital ás minas de ouro de Hispania e todas elas pertencían ao Estado. En tempos do cónsul Catón, os xacementos mineiros eran xestionados polas societas publicanorum, que pagaban unha parte ao Estado romano polo dereito a explotalas durante 5 anos. Mais adiante, na época augusta, puxéronse ao fronte das minas os procuratores, representantes do fisco imperial, con plena xurisdicción. A partir da época de Vespasiano, as minas do noroeste hispano traballáronse a gran ritmo. Mesmo chegou a crearse a Procuratela Duquenaria, que abranguía os actuais territorios de Asturias e Galicia. Durante a dinastía dos Severos, as minas deixaron progresivamente de ser traballadas e no Baixo Imperio xa non estaban en funcionamento. Na nosa terra temos exemplos desa tradición mineira. Considérase que a Serra do Courel ten unha gran riqueza metalúrxica e en Montefurado aprecianse restos dunha posible explotación aurífera de época romana. Hai tamén noticias de minas de ouro e prata en Lugo e en diversas zonas da provincia de Ourense. Actualmente existen pegadas de xacementos auríferos no noroeste peninsular, pero non se poden traballar debido á súa baixa rendibilidade.